Estamos aquí ao pé da minicentral da Castellana, entre os concellos de Aranga e Curtis, visitando un dos moitísimos exemplos de explotación dos nosos recursos naturais que están nesta concesión, como outras moitas ao longo do país, está a piques de rematar. Por tanto, temos que aproveitar este momento e dende o BNG ese é o compromiso para conseguir reverter para a xestión pública os nosos recursos naturais. Este será o traballo que faremos no Parlamento galego. Temos que xestionarnos os nosos recursos e, sobre todo, un ben público como a auga. E, por suposto, traballaremos para eliminar aquelas centrais que o seu impacto medioambiental así o xustifique. O BNG, con este acto e outros moitos que está facendo, reivindica o dereito que ten este país a disfrutar dos seus recursos. Disfrutar quere decir que revirtan económicamente, socialmente, na xente deste país. Son bastantes as concesións que están agora en período de finalizar. Do BNG reclamamos que isto ten que revertir para o público, é dicir, ten que revertir para todos e todas.